A noite do 25 de xaneiro de 1938 púidose observar en boa parte de Europa e tamén en Galicia unha grande aurora boreal. Este extraordinario fenómeno foi descrito por don Ramón Aller en dúas comunicacións que serían editadas nas revistas Astronomische Nachrichten e l'Astronomie. Ademais, podemos atopar unha descripción en detalle e varios debuxos feitos polo astrónomo no momento da aurora, realizados nun pequeno caderno que se conserva no Observatorio da Universidade de Santiago de Compostela. Ramón María Aller Ulloa foi un importante astrónomo, matemático e sacerdote católico. Licenciado en 1904 en Ciencias Exactas na Universidade de Madrid, doutórase en 1943. No ano 1912 comeza a construción do que sería o primeiro observatorio astronómico privado de Galicia. A súa obra componse de máis de 79 artigos, 5 teses dirixidas por el e 3 libros titulados Algoritmia, Introdución á Astronomía e Astronomía a ollo ceibe. Descubriu 4 estrelas, deseñou instrumentos de observación, realizou traballos como arquitecto, pois deseñou máis de 60 planos de vivendas unifamiliares de Lalín e creou unha escola de reloxeiros e de astrónomos a carón do Observatorio de Santiago de Compostela. Estábamos todos asustados, estaba o cielo todo de color así medio roxo, encarnado. E ti onde estabas, na casa? Estábamos na casa, despois salimos afora, a xente con moito medo, e fomos onde vivía don Ramón Aller. E que vos dixo? Estaba a xente ali toda reunida e dixo que non nos asustáramos, que non pasaba nada, que era unha aurora boreal. Xo que marcháramos para as casiñas, que non pasaba nada. E non quedastedes vendo o ceo, non? Sí, quedamos. Era precioso.